Grazas. Señoras e señores, moi boa tarde. Moitísimas grazas. Moi boa tarde. Dámoslles a benvida cun especial agarimo falándolles dende o corazón a unha festa tan importante para os ferroláns, para as ferrolás, tan nosa, tan de Galicia como é a Festa das Pepitas. Esta tarde vai nos servir tamén, entre outras cousas, para reeditar de algún xeito eses lazos de irmandade entre o Concello de Ferrol e o Concello de Mondoñedo. Este acto terán cabida tamén as homenaxes ás madriñas, ao padriño, tamén aos rondallistas que se van a homenaxear, que é tradicional pola súa participación ao longo de 25 anos nesta festa tan senlleira. Non esquezamos que a Festa das Pepitas foi declarada pola Xunta de Galicia Festa de Interese Turístico de Galicia no ano 2013 e que se segue a traballar de cara á declaración de Festa de Interese Turístico Nacional. Xa no escenario, xa ven vostedes, estou moi ben acompañada polo alcalde de Ferrol, don José Manuel Rei Varela, que está acompañado nesta ocasión pola concelleira de Turismo, dona María del Carmen García Fraga, e en representación da Corporación Municipal de Mondoñedo, está presidida polo seu concelleiro de Cultura, que é don Alberto García Fernández. Eu preséntome, eu son Lucía Rodríguez, son xornalista, son presentadora na Televisión de Galicia, e teño que decirlles que hoxe é unha honra para min poder compartir con todos vostedes esta xornada tan especial, porque é verdade que tivera sempre a oportunidade de vivila dende o punto de vista televisivo, dende aquí dende os cantóns co programa Aquí Galicia, tendo en directo as rondallas ferrolás, pero nunca dende dentro, así que estou de verdade hoxe moi agradecida de ter este privilexio. Esta edición das Pepitas, moitas grazas. Como dicía, falándolles dende o corazón, así é. Digo que esta edición das Pepitas, na que participan 12 rondallas que despois de rondar polas rúas da cidade, poñerlle esa banda sonora maravillosa a Ferrol, van a actuar tamén no festival que comezará ás 7 da tarde na Praza de Armas. En esta edición, as rondallas escolleron as seguintes madriñas e ao seguinte padriño. María del Carmen Pieltain Fernández, da rondalla Bohemios. Esperanza López López, da rondalla Sonidos del Alba. María Ángeles Fernández Blanco, rondalla Club de Campo. Carmen López da Fonte, rondalla O Son do Mar. María José Pena Orjales, rondalla Añoranzas. José López Suevos Otero, de rondalla Soelas. Mari Carmen Ponce Orjales, rondalla Nas Ondas do Mar. Nuria Martínez Alcácer, rondalla de Cariño. Jezabel Santoro Bellón, rondalla Lucero del Alba. Teresa Rodríguez Rañales, rondalla Trovadores de Ares. Licesia Formoso Arias, rondalla de Cedeira. E Rosa Varela Varela, rondalla Mugardesa. Vivan as madriñas, claro que sí, e o padriño tamén. E agora, imos comezar xa, como non podía ser de outro xeito, escoitando esa peza musical tan fermosa, Fisterra, interpretada pola rondalla Soelas, e van facer xa neste magnífico teatro Jofre, que é unha xoia que temos polo corredor central as madriñas, o padriño, os presidentes e presidentas das súas agrupacións, que se lles parece recibimos cun forte aplauso. Quiere cantar, a ver,
presentados, pero aínda nos falta alguén no escenario a quen imos dar paso de seguido porque fan agora a súa entrada os rondallistas de honra deste ano, que son Francisco Javier Hernández Fernández, Andrés Íñiguez Balseiro e José Antonio Rodríguez Villares. Agora sí estamos todos. Moitísimas grazas. Pois iso, como agora estamos xa todos sentados e todos os representantes desta edición das Pepitas, imos dar comezo aos actos solemnes desta festa. Unha festa que ten máis dun século de antigüidade, unha tradición ferrolaque única no mundo, única na nosa comunidade tamén, por suposto, e que dende hai 12 anos conta xa con esa declaración de festa de interese turístico de Galicia. Imos dar paso de seguido ás protagonistas desta noite, pero para iso o que queremos ver primeiro é como aconteceu ese acto de nomeamento das madriñas, do padriño das rondallas desta edición 2025, así que, como adeitamos dicir nisto da tele, dentro vídeo.
Me alejaré
E despois de ver este emotivo resumo audiovisual, imos proceder coa entrega dun agasallo ás madriñas e o padriño por parte do alcalde de Ferrol, don José Manuel Rei Varela, e do concelleiro de Cultura de Mondoñedo, don Alberto García Fernández, que os vamos situar xustamente por aquí adiante, verdade, para ir colocándose para esa entrega. As protagonistas o que van recibir é unha botella con a figura antropomórfica de cerámica de Sargadelos e un pergameo conmemorativo desta data. Vounos ir chamando un a un, e pouquiño a pouco van saindo, se lles parece. Da rondalla, Bohemios, a madriña María del Carmen Pieltain Fernández. Yeah.
ver se seguimos para ir aí fluindo pouquiño a pouco da rondalla. Sonidos del Alba, Esperanza López López. Inmortalizado o momento para continuar coa madrilla da rondalla Club de Campo María Ángeles Fernández Blanco. Aí estamos e despois continuamos con o son do mar, a madriña Carmen López da Fonte San Juan. Moitísimas grazas, Carmen. Continuamos coa rondaña Añoranzas e a madriña é María José Pena Orjales. Na rondalla Soelas, o padriño é José López Fuego Sotero. Moitas grazas, Pepo. Da rondalla nas ondas do mar, madriña Mari Carmen Ponce Orjales. Por parte da rondalla de cariño, Nuria Martínez Alcácer. Parabéns por parte da rondalla Lucero del Alba, Jezabel Santoro Bellón. Rondalla Trovadores de Ares, Teresa Rodríguez Rañales. De Cedeira ten por madriña a Licesia Formoso Arias.
rondalla mugardesa e a súa madriña, Rosa Varela Varela. A todas as madriñas a poder volver a vos asentos. Graciñas aos dous, que despois continuaremos entregando máis agasallos. A continuación, quen vai tomar a palabra e a quen vou ceder tamén o atril é a Leonor Bermejo Fanjul, que é a xefa de protocolo do Concello de Ferrol e vai proceder á lectura do acordo de concesión das distincións outorgadas este ano. Un aplauso tamén, por favor. O comité organizador da Noite das Pepitas, formado por representantes do Concello e das rondallas que participan na Noite das Pepitas, acordou por unanimidade, en xuntanza celebrada no Pazo Municipal o pasado día 17 de febreiro do ano 2025, homenaxear as seguintes persoas pola súa contribución ao mantemento da nosa música tradicional. Rondallistas de honra: don Francisco Javier Hernández Fernández, da rondalla Añoranzas. Don Andrés Íñiguez Balseiro, da Agrupación Artística Ferrolana Bohemios. E don José Antonio Rodríguez Villares, da rondalla Nas Ondas do Mar. Moitísimas grazas a Leonor, por suposto, por lernos ese acordo. E seguimos entón coas homenaxes a estes magníficos rondallistas de honra. Como sabedes, grazas a estes rondallistas que levan máis de 25 anos en activo, ben dicía, pertencendo a algunha das agrupacións, podemos desfrutar dunha tradición que leva máis dun século nesta cidade. Unha tradición singular, unha tradición senlleira, tan ferrolá, tan nosa, de algún xeito tamén, e que fai posible que a música siga soando polas rúas desta vila para celebrar este día tan importante para Ferrol como ese día de San Xosé. Así que para esta entrega, o alcalde de Ferrol, José Manuel Rei Varela, tamén a concelleira de Turismo de Ferrol, María del Carmen García Fraga, van ser os encargados de entregar estas distincións aos rondallistas homenaxeados desta edición, pero antes, a verdade é que me gustaría falar un chisquiño de cada un deles, así que comezo por ese primeiro rondallista homenaxeado, que é Francisco Javier Hernández Fernández. Naceu no barrio de Caranza en xullo de 1992 e a súa afección pola música comezou alá polo ano 2000 por medio de Reyes Yáñez, que no mes de outubro introduciuno na rondalla Añoranzas, onde ademais de entrar na gran familia como esta rondalla, aprendeu a tocar a pandeireta co director Juan Hernández. A súa estrea na Noite das Pepitas foi no ano 2001 e no 2008 pasou a formar parte da corda de tenores primeiros da rondalla, onde continúa ata hoxe levando ademais a pandeireta. Así que, por favor, ese fortísimo aplauso para este primeiro rondallista de hoxe. Moitísimas grazas e moitísimos parabéns tamén. Fálolles agora de Andrés Íñiguez Balseiro. Comezou as súas andanzas musicais polo ano 1997 cantando como afeccionado. Ao retirarse da Mariña Mercante, entrou en contacto coa rondalla Bohemios no ano 1999. Hoxe cumpre máis de 25 anos a agrupación artística Ferrolá Bohemios, na que permanece como voz segunda e cumprindo cos compromisos desta agrupación. Son moitas as actuacións ao longo de toda a súa traxectoria dentro da rondalla, visitando cidades como Barcelona, Las Palmas, Burgos ou Segovia, entre moitos outros puntos onde levou
esta maravillosa música. Así que, por favor, outro forte, forte aplauso para o noso rondallista de hoxe. E o terceiro rondallista de honra é José Antonio Rodríguez Villares Chencho. En maio de 1967 comezou a recibir clases de solfexo e de piano con don Juan Malde Fernández, que continuará durante o ano seguinte. En 1969 ingresou como baixista no grupo Los Truenos, dando comezo a unha carreira que o levará a formar parte de outras formacións musicais e tamén orquestras como Xente Nova, Los Norteños, Los Caminantes, Bellas Farto, Glaciar ou Trío Pentagrama, entre outras, nunhas como baixista e noutras como organista. Na actualidade, dende o 2024, integrouse no grupo fundador da agrupación artística Nas Ondas do Mar como guitarrista e onde hoxe continúa. Damoslle así un forte aplauso. Moitísimas grazas aos tres, xa poden tomar asento, que imos continuar. Dicía que esta tarde ia dar para moitas homenaxes e tamén para, de alguna maneira, conmemorar de novo esa irmandade co Concello de Mondoñedo que, por acordo plenario do 18 de marzo do ano 2025, faise sempre cadrar con esta magnífica festa que é a Festa das Pepitas. Así que, en primeiro lugar, vou cederlle xa o atril ao Concelleiro de Cultura de Mondoñedo, don Alberto García Fernández. Boas tardes a todas e a todos. Estimado alcalde de Ferrol, don José Manuel Rei Varela. Estimado conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Caamaño, que nos acompaña tamén neste acto. Estimada delegada territorial da Xunta de Galicia en Ferrol, dona Martina Otero. Compañeiros de corporación municipais de Ferrol e de Mondoñedo, madriñas, padriños, presidentes de rondallas, rondallistas, homenaxeados e público en xeral que nos acompaña neste magnífico Teatro Jofre. En nome do Concello de Mondoñedo, en nome do seu alcalde, Manuel Otero Lejide, e acompañado hoxe polos concelleiros Manuel Tapia e Modesto Díaz, quixemos mostrar o noso agradecemento por facernos partícipes unha vez máis desta celebración tan singular e arraigada para os ferroláns, como é o Día das Pepitas. Especialmente este ano no que conmemoramos o 60 aniversario da unión institucional que ambas localidades, desde que o alcalde Juan Juncal e o alcalde Luis Rego selaran o acordo de irmandidade, que foi medrando co paso dos anos co impulso das distintas corporacións institucionais que se foron sucedendo en ambos concellos. A irmandade entre Mondoñedo e Ferrol, entre as dúas capitales da nosa diócese, simboliza tamén a vertebración dun territorio como a poucos, o da Europa, o da área septentrional das provincias da Coruña e Lugo. Un territorio do que moitos pensan que debeu constituir
unha única provincia que abrangase, abrazando as augas do Atlántico e as augas do Cantábrico, as comarcas de Ferrolterra, o Alto Eume, o Ortegal, a Terra Chá e a Mariña Lucense. A nosa irmandade, sen que por iso exclúa en absoluto o ámbito do festivo, encarnado especialmente no día de hoxe como o Día das Pepitas, e tamén en Mondoñedo, encarnado no Día Grande das Feiras e Festas da San Lucas, ten tamén, como a ninguén se lle oculta, unha componente claramente política e reivindicativa, a da defensa da Galicia do Norte. Neste 20º aniversario, quero desde aquí facer un chamamento a ferroláns e mindoñenses para que, fronte á historia, sigamos camiñando xuntos, porque mentres camiñemos xuntos seremos máis fortes nas nosas reivindicacións. Unha fortaleza desde o punto de vista cultural, social, político, turístico e económico, xa que compartimos un mesmo xeito de ser, unhas mesmas inquedanzas, unhas mesmas costumes, unha mesma xeografía e ata unha mesma climatoloxía. E porque apostar polo futuro en defensa dos intereses dos nosos povos e, sobre todo, das xeneracións futuras é unha obriga nosa, é unha obriga moral nosa. A Galicia do Norte é unha Galicia con identidade propia, unha Galicia que non se parece a ningunha outra, tal como me destacaba días atrás nunha conversa que mantiven co amigo Ramón Loureiro, que tamén se atopa hoxe nesta tarde. Volvendo á celebración das Pepitas, desde o Concello de Mondoñedo, queremos sumarnos, apoiar todo ese traballo que estades facendo, que levades facendo xa desde hai moitos meses, para a consecución de que esta manifestación cultural sexa pronto recoñecida como festa de interese turístico nacional, o que permitirá, sen dúbida, aumentar a súa proxección moito máis alá de Galicia. Todo en Ferrol, como en Mondoñedo, somos moi conscientes da importancia de manter viva todas as nosas tradicións e costumes. As vosas pepitas son como as nosas San Lucas e a vosa Semana Internacional da Semana Santa o noso mercado medieval. As vosas festas de agosto ou a nosa ofrenda a Virxen dos Remedios, na que Ferrol está sempre presente, son algunhas delas. Todos eles son eventos do calendario local que han de ter en conta ferroláns e mindonienses. E por iso vos animo a participar deles, fomentando un turismo de proximidade, xa que estamos a 1 hora de distancia por autovía. Sabemos que o Concello de Ferrol, sempre que ven a Mondoñedo, ven acompañado de moitos veciños, ofrecendo un servicio de autobús, o cal é de agradecer. E por iso, desde o Concello de Mondoñedo, queremos ofrecer ao alumnado de centros educativos ferrolás un lote de entradas para que coñezan as nosas covas, as covas do Rei Cintolo, as máis antigas de Galicia. Toda unha experiencia baixo terra na que descubrir a lenda do Rei Cintolo e ao tempo que exploran a Galería Central, un santuario para a espeleoloxía. Por último, non quixera deixar de lembrar a todas esas persoas públicas e anónimas que impulsaron no seu momento esta Hermandade de Mondoñedo de Ferrol, así como a todas cantas aínda a día de hoxe a manteñen viva. Para todos eles, a nosa maior gratitude. Seguiremos apostando por un futuro en común, reivindicando o que de verdad fai grande aos povos
defendendo o ben común e coidando todo o noso patrimonio cultural. E remato xa coa tradición desexando 1000 primaveiras máis para as cidades de Ferrol e Mondoñedo e que vivan as pepitas. Moitas gracias. Pois así, moitísimas grazas. Mencionando tamén, verdade, esa idiosincrasia que temos en Galicia tan compartida de algún xeito, tamén irmanada aquí. Pois agora ben, toma a palabra a continuación o alcalde de Ferrol, don José Manuel Rei Varela. Pois moi boas tardes a todos e a todas. Un saúdo moi especial ao conselleiro de Sanidade, o doutor Gómez Camaño, que nos acompaña, o almirante do Arsenal, a delegada da Xunta de Galicia, as autoridades civiles e militares e aos ferroláns e ferrolas que vos dades cita, nos damos cita, nesta festa tan única para os ferroláns como é a Festa das Pepitas, que celebramos cada ano coa Corporación Municipal. Hoxe, con este acto, poñemos en valor a nosa festa máis singular. Como solemos decir, temos moitos motivos para estar orgullosos da nosa cidade, para estar orgullosos das nosas tradicións. Con este acto reivindicamos tamén o orgullo de ser ferroláns. A Festa das Pepitas atesoura xa máis de 10 anos como festa de interese turístico de Galicia. E estamos traballando coas rondallas para que se converta en festa de interese turístico nacional. Porque Ferrol es una gran ciudad. Nuestros arsenales y nuestros astilleros fueron asombro del mundo y aspiramos a que lo sigan siendo. Y allí nacieron también un poco las pepitas, del sentimiento a través de la música, de la riqueza de una ciudad departamental que importó habaneras y otras expresiones musicales del trasiego a través de los puertos más importantes del mundo. Y por eso creemos que necesitamos esa declaración y que merecemos esa declaración de interés turístico nacional. Y creemos que solamente juntos, como los grandes objetivos, lo podremos conseguir. Se lo debemos a muchos ferrolanos que dedicaron una parte importante de sus vidas a perpetuar esta celebración ferrolana del Día de San José. Nada más hermoso que lo que sale del corazón. Primero cantar a la mujer y ahora también cantar al hombre. Nada más importante para ganar el futuro que respetar nuestras tradiciones y reconocer a todas aquellas personas que convirtieron las pepitas en todo lo que es hoy y en todo lo que va a ser en el futuro. Por eso, queridos amigos, es de bien nacido ser agradecidos. Y hoy Ferrol agradece a 3 personas su contribución a lo largo de muchísimos años a esta fiesta. Me estoy refiriendo a Francisco Javier Hernández. Ele é o mellor exemplo do presente e do futuro que ten a nosa festa. Con tan só 32 anos, o seu vínculo coa Festa das Pepitas acumula xa décadas. Nacido en Caranza, a súa afección pola música comeza no ano 2000, cando pasa a formar parte da rondalla Añoranzas, onde aprende a tocar a pandeireta. Andrés Íñiguez Balseiro comeza a súa andadura a finais dos 90 e dende 1999 que xa choveu na rondalla Bohemios. Cumpre, polo tanto, máis de 25 anos nesta rondalla na que exerce como segunda voz. E José Antonio Rodríguez Villares, Chencho para os amigos e prácticamente para todos os ferrolás, que comeza nas pepitas nada máis e nada menos, algúns non nacéramos, en 1967, recibindo clases de solfeo
piano, foi baixista de Los Truenos, onde seguiu unha importante formación musical da man de Xosé Manuel Couce Fraguela no círculo mercantil, agora nas ondas do mar. Son o exemplo do compromiso, son o exemplo do amor por unha festa, do amor polas tradicións e do amor tamén pola festa, porque non hai que dicilo, porque agora estamos no acto institucional, pero moi pronto as nosas rúas e as nosas prazas vanse encher de ledicia, vanse encher de alegría e vanse encher de música, que forma parte tamén das raíces da nosa cidade. Polo tanto, homenaxe a toda esta xente que leva tanto tempo, pero tamén hoxe é o Día das Madriñas que lucen neste escenario do Teatro Jofre de María José Pena, de María de los Ángeles Fernández, de Pamen Pieltain, de Carmen López da Fonte, de Pepo Suevos, de Mari Ponce, de Esperanza López, de Jezabel, de Teresa Rodríguez, de Rosa Varela, de Nuria Martínez e de Licesia Formoso. A verdade é que a lista non deixa de crecer e iso quere decir que a familia das Pepitas e que Ferrol non deixa de crecer. Estamos tamén hoxe, ademais de celebrando a todas estas persoas que teñen tantos anos de adicación de celebrar o Día das Madriñas e do Padriño, tamén celebramos hoxe o irmanamento con Mondoñedo. Nos imos a Mondoñedo todos os anos, o día máis grande de Mondoñedo, a San Lucas, que é unha das feiras máis antigas de Galicia e de España, e eles nos devolven esa visita sempre neste día tan especial para os ferrolás. A Galicia do Norte, como decía o concelleiro, como digo eu, en moitas ocasións, non? Polo tanto, este é un día para unir lazos, é un día para reivindicar a importancia do territorio, para reivindicar a importancia das infraestructuras, a importancia da cultura, a importancia da irmandade, non? Con lazos importantes que temos, como son, dende logo, compartir a nosa sede episcopal entre Mondoñedo e Ferrol. Polo tanto, estamos encantados de recibir hoxe os representantes da Corporación Municipal de Mondoñedo e que sigades desfrutando con nos dunha festa tan importante. Polo tanto, moitísimas gracias porque xuntos é como seremos capaces de seguir medrando cara ao futuro. Respetar as tradicións, pero tamén saber que temos que facelas cada vez máis grande, como que cada vez temos que facer máis grande a nosa cidade. Transmitir de xeración en xeración esta festa tan especial. Polo tanto, vou rematar xa, porque o importante é que saigamos, escoitemos a rondalla que este ano lle toca actuar aquí e que conquistemos a rúa, que conquistemos as prazas, pero vou rematar co que esta noite se escoitará en todo Ferrol. ¡Vivan las madrinas! Así é, casi lle ia pedir que nin sentara o alcalde, porque precisamente vaise materializar ese irmanamento festivo de algunha maneira entre o Concello de Ferrol e o de Mondoñedo. Así que, por favor, facemos o posible. E como isto é un intercambio, o cartel da Noite das Pepitas polas San Lucas de Mondoñedo, que é outra desas festas tradicionais e culturais tan selleiras. Moitísimas grazas aos dous. E agora sí, de alguna maneira, finalizamos a primeira parte do acto, que aínda nos queda moito por diante. De seguido, imos preparar rapidamente este escenario para escoitar esa actuación musical que ten preparada a rondalla Só Elas. Uns minutiños de nada e continuamos.
Moitas grazas.
Moi boas de novo. Xa vexo que non se me moveu ninguén, isto dame gusto a min, que non se me marcharan. Bueno, xa estou aquí de novo, estou moi ben acompañada, vamos a ir agora mesmo por aquí ao meu carón, a presidenta da Rondalla Soelas, que é Elga Patiño, ela ven co padriño, que é José López Suevos, Pepo Suevos, e tamén a bandeirada María Rodríguez, así que penso que, se non me equivoco, van sair por algún lugar, por aquí polo medio, que están preparándonos todo dentro para que a Rondalla Soelas comece, aí están, comece a tocar nun anaco. Que maravilla, así dá gusto recibir, verdade? Así que a quen llevou ceder o atrile precisamente o padriño José López Suevos Otero. Dá gusto que te chamen así, verdade, Pepo? Que normalmente na tele non te chamamos. E vaimos dedicar el unhas palabras, así que veña, damos un forte aplauso. A ver a infraestructura, que vos poñedesvos detrás de min e tapos. Ben, non sei se credes nas casualidades, no azar, todo madriñas, e o que lle toca falar é ao padriño. Coincide que ademais é o que menos lle gusta falar de todos os que había aquí atrás, seguramente. Entón, imos cumprir escrupulosamente co pactado. Ben, eu son de Ferrol, din que ninguén é profeta na súa terra, pero eu xa tesouro 2 pregóns de festas e agora unha padriñaxe que, en principio, me colleu por sorpresa, porque eu, o mundo da rondalla, teño que recoñecer que era absolutamente profano. Pero cando me chaman e me din que se chama Soelas, dixen eu, carallo, un nome en galego en Ferrol. Claro, porque houve épocas que parecía que o galego máis Ferrol estaban pelexados, non? Entón está ben ese acto de integración. Despois me din que é unha rondalla formada íntegramente por mulleres. Dixen eu, nunca tan ben rodeado vou estar na vida. E aparte é outra cousa, hai que valorar esa xente que rompe muros e pasa de ser rondada a rondar. Entón é un paso moi importante que creo que merece que eu me volque con elas todo o que poida. Nesta situación que teño de ser un home nun mundo de mulleres, como é no apadriñazgo, apadriñaxe, como se diga en galego, que tampouco estou tan curtido, o primeiro que quero dicir é vivan as madriñas! Viva! ¡Viva el padrino! ¡Viva! E despois sigo falando das casualidades. Como pode ser que me toque a min participar neste evento o día que se lembra a irmandade entre Mondoñedo e Ferrol? Porque hai que recordar, que non o saiba, que eu empecé no mundo audiovisual facendo unha serie de televisión que lle chamaban Terra de Miranda, que estaba ambientada en Mondoñedo. Polo tanto, canseime de andar por Mondoñedo. Durante 6 anos fui máis a Mondoñedo que a Ferrol, seguramente. Facía ali un personaxe dun taberneiro emblemático que lle chamaban o Metralla. E, que máis felicidade se pode pedir que estar representando 2 sitios nos que estou moi ben cellado. Seguinte cuestión é, informeime do mundo da rondalla como vai, e falei cos anteriores padriños. A recente creación de Soelas permite que a listaxe de padriños ainda non sexa demasiado longa, co cal podemos mencionalos a todos. A Alejandro Permuy, a Arsenio Caneiro, a Emilio Romero, que é o que deixa o cargo, a Javi Guti, que foi o padriño honorífico, e especialmente quero mencionar a Dani Ríos, porque tivo que repetir e ainda por riba non puido desfrutar seguramente todo o que lle tocaba porque isto cadroulle en tempos de pandemia, pero mira, vamos ir ti e máis eu da man este ano, vai ser o meu escudeiro, vale, Dani? Nomeoche desde aquí oficialmente o meu representante na terra. E xa por último, vos non sabedes para un ferrolán que vive fora de Ferrol o que é casi continuamente ter que explicar que Ferrol é caralludo. Porque a xente ten unha idea equivocada, porque non veñen. É normal que non veñan, porque estamos na punta, vale, entendo. Non están os medios de comunicación sensibilizados con Ferrol. Os medios de locomoción tampouco axudan a chegar aquí. Moi ben, pero antes de falar, haxe que informar. Vindes a Ferrol, vivides as rondallas, vivides as festas, vivides un verán, ides ás nosas praias, coñecedes a nosa xente, vedes a nosa arquitectura, vedes a nosa gastronomía, e logo, se ainda así non vos gusta, non volvades. Pero antes de falar, hai que saber. Hai que saber. É
É todos os días, chico, é que é unha preguiza, Entón eu xa cheguei á conclusión. Se non vos gusta Ferrol, non veñades. Non veñades, queda para nós. Que viva Ferrol! Claro que sí! Vivan as pepitas! Viva Soelas! Temos xa todo preparado. Creo que xa está todo listo para que pasemos á acción. Pois nada, moitísimas gracias por vir ao acto, moitísimas gracias por ser de Ferrol ou da contorna, e moitísimas gracias por vivir as pepitas, porque isto ten que ser interese turístico nacional xa, senón vou na liar. Imos coa música. Pura enerxía, verdade? Bueno, pois moitísimas grazas aos tres. Penso que Soelas está prácticamente preparada xa esta rondalla, así que voulles presentar de quen se trata. Na actualidade, a agrupación está dirixida por Fran Rodríguez, un recoñecido profesional da música que está ligado ao mundo das rondallas, tocando a guitarra dende os 9 anos. Soela está composta por 44 integrantes únicamente femininas, como ben dicía Pepo Suevos. No ano 2018, un grupo de mulleres que se reunían habitualmente no Café Sevilla para charlar, para cantar, decidiron unir as súas voces e os seus instrumentos e crear esa primeira rondalla integralmente feminina e ferrolá. De seguido foron moitas as que se foron unindo pouco a pouco a este proxecto e a rondalla quedou oficialmente constituída a principios do ano 2019. Dende entón, non deixaron de cantar nas rúas, nas prazas, nos teatros, asociacións, festivais e dou fe tamén na televisión de Galicia. Recordo, de feito, un par de veces aquí nos cantóns tamén, xunto a nos programas. Participan moito da vida social, da vida cultural da cidade de Ferrol e de toda a súa comarca, e igual que o resto das rondallas e administracións implicadas, tamén traballan en prol de que, agardemos canto antes, sexa nomeada esta Festa das Pepitas de interese turístico nacional. Hoxe vannos interpretar as seguintes pezas musicais: La Magnolia, que é unha danza, letra de Antonio Fernández Torres, música de José Bretón e arranxo e adaptación de Fran Rodríguez, un valse que é La Aurora e un pasarrúas Mar de Olvidos. Vamos desfrutar dese maravilloso talento que teñen. Eu chego ata aquí, señoras e señores, porque de verdade que para min foi un verdadeiro placer. Non quero marchar deste magnífico teatro sen lembrarlles que imos desfrutar das rúas e da música de Ferrol, pero ás 7 estaremos aí nesa praza de armas, tamén eu, para desfrutar dese festival de rondallas por esta noite das Pepitas. En nome da Corporación Municipal de Ferrol e tamén do Comité Organizador desta edición das Pepitas, moitas grazas pola súa asistencia e preparen o máis forte dos aplausos porque quedan vostedes coa rondalla Soelas.